Antón Rebollido, A Tarde. Sonero espabilado que lle gusta calcular, conmutativa, asociativa, distributiva, da igual. Convencional, conmutativa, nunha multiplicación de dos factores e os cambios ao final dará igual. Estamos escoitando unha versión del mariachi cantada por alumnado dos colexios de Riós, A Gudiña e A Veiga en Ourense. Fixadevos na letra. El mariachi convertido no matiachi, unha canción para aprender as propiedades da multiplicación conmutativa, distributiva e demais. Quen dixo que as mates non poden ser divertidas, desde logo errou. Divertidas poden ser marchosas tamén e incluso solidarias, porque estas cancións forman parte dun CD que se vende por 5 euros a beneficio da Cruz Vermella da comarca de Viana con Sofrieiras. Editáronse 200 exemplares a custe cero grazas á colaboración da imprenta Imgrafor. E o profe que lanzou a idea é Xavier Domínguez, que dá mates e música neste Centro Laureano Prieto da Gudiña. Que tal, Xavier? Moi boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Xuntou as dúas materias que imparten, matemáticas e música. Unha delas seguro que adoita gustar máis que a outra, non? Sí, desgraciadamente sí. Pero bueno, pouco a pouco vaise cambiando esa dinámica. E como foi a acollida a idea, Xavier? Pois moi ben, porque, bueno, é unha forma diferente de aprender matemáticas e ao fin, o ser solidario, pois sempre axuda, porque os nenos, ao fin e ao cabo, son os máis solidarios. Pero claro, hubo que xuntar aí tres sensibilidades, tres coles distintos. Sí, en principio era para facelo como actividade de centro, non solo, pero dixemos, bueno, por que non compartilo con centros da comarca, que ao final, pois, era facer hoxe un concerto, unha convivencia, e poder compartir, bueno, pois este tipo de coñecementos e a parte dos educativos, os solidarios e de convivencia. E así houve colaboración entre os tres centros, o da Gudiña, que é onde dá clase Xavier Domínguez, e despois o de Riós e A Veiga. E como vemos, a cousa foise estendendo, porque tamén colaborou a imprenta para que non tivese custe a edición dese disco compacto. Vaya, que de alguna forma todo o que puido, toda a comunidade educativa puxo o seu grau de area. Sí, desde as AMPAs, o resto de profesorado, porque, bueno, participamos máis especialmente o profesorado de música, pero tamén colaboraron os de áreas de matemáticas, de inglés, un pouco todo. É que a música parece así algo como natural, non? Que se aprende só, as matemáticas teñen como, decía Antón, fama de arduas, pero como vostede sabe, que é profe de música e de mates á vez, os números e os sons están moi unidos, non? O solfexo é un exemplo desto. Sí, decía un mestre meu na facultade que a música e as matemáticas que se aprenden ou se empezan a sentir 9 meses antes de nacer. O pálpito do corazón da mates nosa nai. tamén. Sí, Claro. porque ao final o ritmo é música e matemáticas. Claro, é verdade. E as familias que lles pareceu esta idea, esta iniciativa, Xavier? Como reaccionaron, ben? Pois a verdade que moi ben, editamos 200 CDs porque, bueno, o fin da actividade non era pois recaudar, que estaba moi ben, pero era un pouco, pois eso, cambiar a dinámica que ten a sociedade sobre as matemáticas, despois aumentar a cultura musical dos rapaces e os valores solidarios. E imprimimos 200 e nada, se remataron antes de Vai haber que sacar a segunda edición, Sí, ya estamos pensando en sacar outro 200. Hai que aproveitar E a Cruz o Vermella momento. non lle digo nada, encantada, non? Sí, a verdad que moi ben, todos, o sea, hoxe de feito tomamos o concerto e a tope o cole, o sea, moi contentos. A maioría de nós aprendemos a táboa de multiplicar cantando, pero agora tamén as fraccións. As fraccións do Alasón é moi rápido, aprenderás a repartir pizzas e pan en porcións moi iguais. O primeiro que aprender son as partes dunha
Quen escribiu as letras, Xavier? Pois os temas de matemáticas, aquí un servidor, e despois os bonus, pois colaborou o mestre de secundaria Roberto e o de inglés Aitor. Porque hai bonus track e todo. É dicir, pezas Sí, son extra, non? extra. Como se Sí, non son sei como definirás. 6 temas de matemáticas, o sea, que a temática de matemáticas principalmente, e despois dos bonus track, un un poema de Celso Emilio Ferreiro que fala dos irmãos, que tamén é un tema solidario, bueno, pues de axudar o inmigrante. Ese témolo para rematar esta conversa, sí. E depois outro bonus que é de cuidar o medio ambiente, que é en inglés. Porque decíalle que este proxecto efectivamente centrouse moito nas mates, na música desde logo, pero que tocou outros ámbitos e a fin de contas non podemos esquecer que se trata de recadar cartos para a Cruz Vermella. Sabe que destino vai levar o que recaden? Pois sí, bueno, na zona que traballamos, que está marcado o centro, pois, bueno, unha zona rural e con bastantes necesidades, e van a invertir os cartos na contorna. Esa era a idea, un pouco facer un produto, os rapaces, que depois o recadado foi invertido no entorno máis próximo. Hai esa componente solidaria e tamén outro obxectivo, Xavier, que é o de que os rapaces memoricen, que reteñan. Coa música conséguese esa finalidade? Eu creo que sí, por ahora a verdade é que, bueno, pues ao final, si todo tú o que aprendes si é dun xeito lúdico e divertido, pues sempre te queda mellor que aprendelo por repetición. Entonces, pero bueno, a expectativa por ahora é moi boa. Nada, que van sacar todos sobresalientes estes nenos, en mate e en música. Ojalá. Porque acaba de comentar Xavier que estamos falando de áreas, bueno, pouco poboadas, rurais, bueno, con bastante peso rural, pero bueno, tamén non rurais puramente. Non sei se está de acordo comigo, Xavier. Como é o Centro Público Integrado no que vostede imparte clases na Gudiña? Pois na Gudiña é unha población algo grande relativamente, a población máis grande que este máis preto de Verín. Pero bueno, depois os coles participantes de Ríos a Veiga sí que son zonas moi despoboadas, que teñen pois sobre 30 alumnos en todo o centro. En todas as clases. E iso quere 30 alumnos en cada un dos centros de sí, Ríos máis ou menos, 20 e pico, 30 e poucos. Eso quere decir que, bueno, que se lles dá clase un pouco a todos xuntos, como nas escolas unitarias, ou non? Sí, hoxe en día vese un xeito moi poético as antiguas escolas unitarias, pero, bueno, a realidade de hoxe en día é que no rural cada vez se xuntan máis cursos. Por exemplo, en algún dos coles estes están xuntos de primeiro a terceiro de primaria e de cuarto a sexto. Son pouquiños nenos, pero claro, son 3 niveis distintos. Iso dá moito traballo, máis traballo para o mestre, non? Sí, e, o sea, aparte deso, que eles, pois se tú nun cole grande que tes solo unha clase, estás impartindo unha clase nese momento, pois te podes centrar nesa clase. Se tú na mesma hora tres niveis, tens que repartir esa hora en 3. Claro. Ao final, esa hora de matemáticas son 20 minutos para un, 20 minutos para outro e 20 minutos para outro. Dicíamos que as matemáticas é deses osos que se atragantan ás veces, e dentro das mates, Xavier, que o que peor levan os alumnos? Tal vez o tema das fraccións sexa así o peor pesadelo ou que? Pois, bueno, as fraccións ainda van entendendo bastante, ¿sí? Co tema de, bueno, asociándose a imaxes e, bueno, como que dice a canción, a tartas ou pizzas, aí sí que entenden ben. O que máis lle costa é pasar de algo curioso, de dividir entre unha cifra, dividir entre dúas. Que é un proceso natural e é moi sinxelo, pero atragántase todos os anos. Dividir entre dous, como quere decir? Cando divides, por exemplo, 415 entre 5, e depois cando empezas a dividir, pues 415 entre 52. Ajá. E o proceso é exactamente... Entre dúas cifras, quere decir. Entre dúas cifras, aí sí. estamos. Sí. E polo demais, Xavier, cree que os problemas ou as circunstancias que teñen os seus alumnos da Gudiña son os mesmos que os que poden ter os rapaces do centro de Vigo? Pois non sei, eu estou pensando, teñen móvil tamén os nenos destas áreas a idades así temperás, ou que nos parecen temperás, os que non somos nativos digitais, teñen un pouco eso, os mesmos problemas e os mesmos intereses? Sí, desgraciadamente, pois sí. Coa globalización, pois os problemas son os mesmos, o uso dos móviles, o sea, o mesmo aquí que no centro da Coruña. Cantos alumnos ten vostede, por exemplo? Pois aquí en total no cole hai 38, en todos os cursos, de primeiro a sexto.
E tamén ten que dar a 3 niveis nunha soa clase? Aquí a 2, están primeiro, segundo por un lado, terceiro, cuarto e quinto, sexto. Pero este curso, po, ano que ven posiblemente estén de 3 en 3, ou non se sabe, depende, porque como a veces depende dun alumno que poidan estar agrupados en 2 cursos ou en 3, pois... Xa estades case rematando o curso, non, Xavier? Alá por 20 algo de xuño. 22, non sei se este Un ano mes. cando acaba. Queda un mes, exactamente. Un mes xusto, sí. O venres creo que 21 ou 22, non sei que coincide. Ese venres, acabamos. Acabades. E como levan os rapaces en mates? Polo menos, como vai o curso? Pois bastante ben. Sí. Ahora queda o último mes, quedan exámenes e demais, e ahora co calor, que sempre, bueno, sempre lle dá un baixón. Pero bueno, ben, as expectativas son O boas. calor hai que telo en conta aí nesa parte de Ourense, Hai que facer como facía Antonio Fraguas, coller os rapaces e veña fora, todos aí debaixo dun A tomar o carballo. fresco. Aquí houve moito frío, moito calor, non hai de extremos. Bueno, pois estamos falando dun disco que son 8 pezas, como nos dice o profe Xavier Domínguez, a maioría teñen as matemáticas como tema, pero hai unha que me resultou moi bonita porque é un poema precioso de Celso Emilio Ferreiro que a escollemos para remate e eu voulle pedir a Xavier que nos explique pois un pouco cal é a idea desta peza, porque decidiron facela sobre ese poema en concreto, un pouco o que quixeron transmitir con ese corte do disco. Pois a verdade é que foi un tema que prepararon os profe de secundaria cos seus alumnos e a mí parece unha peza moi fermosa porque te paras a escoitar a parte do poema de Celso Emilio, que é unha maravilla, a música, eses ritmos africanos mezclados cun poema galego e fala, bueno, por dos irmãos, de que ao final, si tú eres, da igual que seas blanco ou negro, somos irmãos, te tratarei como un irmão, e me parecía como unha canción moi redonda para rematar o disco. Pois a ver que lle parece a versión que fixemos nós, porque nos acordamos de que Fuxan os Ventos fixera unha versión deste Irmãos e fixemos así un mix. Imos escoitalo. Grazas, Xavier Domínguez, e felicidades a estes rapaces, de Ríos, a Gudiña e a Veiga. Moitas grazas, profe, por estar con nos esta tarde. Moitas gracias a Profe vos. de Mates e de Música neste Laureano Prieto da Gudiña. Camiñan ao meu rente moitos homes, non os coñezo, son mestranos, pero ti, que tal contras a la lonxe, máis alá dos desertos e dos lagos, máis alá das sabanas e das illas, como a un irmão che falo. Pero a ti, que te alcontras a la lonxe, máis alá dos desertos e dos lagos, máis aló das sabanas e das illas, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Aunque as nosas palabras sean distintas, é ti negro e eu branco, si temos semellantes as feridas, como a un irmão che falo. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados, si os nosos soños son iguales, como a un irmão che falo. Común temos a patria, como unha loita, ambos. A miña mau che dou, como a un irmão che falo. Como un irmão che falo, como un irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados, si os nosos perros son iguales, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Común temos la patria
común a loita ambos. A miña mau che dou e mau de irmão